Buenos días, señorías, señores diputados, señoras diputadas, rapaces e rapazas novas que hoxe vedes aquí a ver esta rendición de contas do presidente da Xunta sobre a súa incompetencia durante a vaga de lumes e sobre a súa incapacidade de xestionar a catástrofe nas semanas posteriores e do seu abandono do conxunto da poboación de Galicia, empezando por vós, por todas e todos vós que sodes o futuro deste país. Señor Núñez, bons días. O 15 de outubro, Galicia viviu un domingo negro e o seu presidente viviu escondido cobardemente detrás da manipulación informativa, finxindo que non pasaba nada mentre un millón de galegas e galegos vían cos seus propios ollos a magnitude da catástrofe e salían ás rúas e o monte ao defender o que de todos. Un manto negro cubriu os nosos ollos, unha mancha negra chea de chapapote percorreu montes, vilas e cidades, e un lazo negro polas catro vítimas mortais percorre aínda agora os nosos corazóns. A peor noite da historia contemporánea de Galicia foi vivida sen o acompañamento do seu presidente e do seu goberno. Nas cidades, nas vilas, nos montes de Galicia só houbo unha luz maior que as lapas dos lumes, que foron os ollos brillantes da xente que saliu valentemente ca súas propias mans a defender o ben común, ca súas propias mans, sin outra axuda que as súas propias mans. Na longa noite de lume afundiu a Xunta e emerxeu a xente. No domingo negro, unha vez máis esmoreceu o Estado e agromou a nación. Unha cidadanía que pon as súas mans e dá a cara contra o lume non merece un presidente que na noite do domingo sae a dicir nos medios de comunicación privados que non hai nada que facer, que a situación está fora de control. Vostede pagou con derrotismo e con abandono a valentía dunha poboación que supliu a súa incompetencia, a súa cobardía e a súa incapacidade de facer fronte á catástrofe. Vostede estaba desbordado, a cidadanía de Galicia non. Os lumes que imaron a fachada de cartón pedra que tiña construído vostede de bo xestor e deixaron o descuberto unha realidade negra, un goberno incompetente e un presidente máis preocupado de xestionar a súa propia imaxe que de xestionar unha catástrofe. A xente merece unha explicación do que pasou e vostede non veu esta cámara a dala, porque hai moitas cousas que dependen de vostede e que vostede e o seu equipo non fixeron ben e por elas ten que responder. A xente sentiuse abandonada e sola pola incompetencia da Xunta durante esta noite, a peor noite da historia recente de Galicia. Incompetencia, en primeiro lugar, dos mandos políticos de emerxencias e protección civil. Faltaron medios de protección cidadá. Contanse por centos as aldeas e vilas onde a policía e a protección civil non podían fornecer algo tan básico como mascarillas á poboación. As liñas do 112 estaban colapsadas e a televisión non informaba de como facer mascarillas artesás ou como protexer unha vivenda. Non se activaron os protocolos de evacuación. Cando hai lumes de nivel 2 onde son ameazadas casas ou gasolineras, debe activarse o PFOG ao nivel 2. Iso non sucedeu. Non sucedeu en Carballeda de Avia, non sucedeu en Salceda de Caselas, non sucedeu en Ponte Caldelas, a pesar de que en todos estes sitios houbo ameazas, en algúns casos danos irreparables. Houbo unha descoordinación pola inexistencia dun mando único verdadeiro de emerxencias, a incapacidade de coordinación tanto dos efectivos disponibles da propia administración como as outras administracións que os puxeron a disposición da Xunta de Galicia, como foi o caso de concellos como de Vigo, da Coruña, non permitiron facer un bo uso dos efectivos disponibles. Houve un colapso do Servicio de Información de Emerxencias. Os servicios de atención telefónica 112 085 estuveron colapsados toda a tarde e noite do domingo. A súa incompetencia sementou o caos e o pánico, que foi suplido moitas veces pola decisión e valentía dos alcaldes que tomaron o mando da situación e coordinaron, con máis vontade que medios, a veciñanza erixida en defensora da terra e da vida, mentres a TVG votaba Land Rover, señora conselleira. Imprudencia temeraria dos mandos de protección civil. Con estas predicións meteorolóxicas non tiveron a ocurrencia de suspender a actividade de caza que se iniciaba ese fin de semana, nin de evitar que numerosos persoas, grupos, porcentos que facían sendeirismo fosen ao monte. Puido haber unha catástrofe aínda maior que a que houbo. Señor presidente, respalda vostede a actuación do equipo de emerxencias e de interior que xestionou durante este fin de semana esta situación? Tería feito no seu mando directo vostede exactamente o mesmo que se fixo nesta situación que estamos dando conta? Se a resposta é non, que debería de ser non, entón cese inmediatamente a Luis Menor como director xeral de Emerxencias e Interior. E por respondendo delo, vicepresidente da Xunta, evidentemente máximo responsable do dispositivo. Pero a incompetencia non acabou aquí, non. Hai incompetencia dos mandos de extinción de lumes forestais. Houve unha ausencia de movilización de todos os efectivos personais disponibles.
Daqui xa se falou da desmobilización dos 436 brigadistas, pero que ademais non se cubrían baixas nin vacacións porque os equipos estaban baixo mínimos xa nesta época. Os axentes de medio ambiente que estaban adscritos á protección de incendios hasta o 30 de setembro deixaron de estalo. Dixeron vostedes que era unha cuestión burocrática non estaren disponibles mareas prórrogas, sobre todo con relación aos contratados de SEAGA. Cambien a lei. Actualmente en Galicia resulta máis fácil abrir unha explotación mineira que prorrogar o contrato dun brigadista. Houve unha falta de movilización de todos os recursos materiais disponibles. Non é certo, tal e como dixo vostede, presidente, que todos os efectivos materiais estivesen traballando. Ningún dos parques comarcais das provincias de Vigo e da Coruña estaban movilizados. Eles mesmos o explicaron en rolda de prensa. Aquí xa amosamos os partes dos parques de incendios onde se ve, onde se demostra que non estaban movilizados esa fin de semana, nin o sábado, nin o domingo, a pesar de que había condicións objetivas para estaren. Temos un pobo mellor que os seus gobernantes e por iso a xente, a pesar deses medios, saliu adiante a defender o ben común. Vostede respalda a actuación destes equipos e da actuación dos responsables políticos que non movilizaron a todos os recursos? Respalda, entendemos que non. Se non respalda, cese inmediatamente tanto os responsables do Servicio de Extinción de Incendios como do Servicio de SEAGA e por extensión tamén como máxima responsable, igual que xunto co director xeral de Montes, a fallida conselleira de Medio Rural. O abandono e a soidade, froite da incompetencia do seu goberno, desacredito na vostede como bo xestor e a súa reputación queimouse no domingo negro. Podería bastar vostede pasar por un simple incompetente, evidentemente, pero non, foi vostede moito máis aló. Unha cousa é ser imprudente e outra cousa é ser malicioso. E o seu goberno non só incurriu en incompetencia, senón tamén en malicia, en mentira moitas veces. E non quero deixar pasar unha ocasión para rebater o que dixo a conselleira na súa intervención do pleno pasado, onde dicía que en Cervantes os medios foran suficientes e que non había ningún problema de medios. Como pode contemplar aquí, na portada do Progreso de Lugo, onde aparecen os rapaces que deixaron de ir á clase para defender as súas casas e defender o monte, e a clase non se defendía, nin o monte se defendía deixando de ir á clase o domingo, se facía o luns, cando xa era día lectivo. E estes rapaces e estas rapazas deixaron todo, porque non había medios para defenderen as súas propias casas, e dan conta desto en testemunhos valentes. As nosas familias víronse soas para loitar contra as lapas. A realidade é solo unha, e é que as casas están a salvo grazas a todas e todos nós. Dicen, iso sí, en ningún momento tivemos medo. Como íamos a ter medo se a nosa casta estaba en perigo? Tiñamos que actuar para protexela como fose, resalta un mozo chamado Raúl, de 16 anos, reivindicando o sentir de todos. Elas, eles, os que estades aquí, sodes o futuro, e sodes os que suplides a incompetencia e o abandono da Xunta de Galicia. Gracias a xente como a vos, non hai soidade e hai esperanza por futuro para este país. A malicia da manipulación informativa foi grande na CRTVG. A CRTVG é un servicio público por definición estatutaria e o Domingo Negro debía ter activado unha programación especial onde toda a poboación aprendese a facer que facer se o lume se achegaba ás súas vivendas, que facer, como informarse onde había lumes, onde había estradas cortadas, onde había túneles colapsados, onde había rúas e parques urbanos en chamas. Pero non, señor presidente, a súa egolatría política priorizou a súa imaxe por riba do interese xeral de todos os galegos. Preferiu ocultar a realidade da sociedade galega que coñecer a súa incompetencia. Para salvar a súa imaxe, puxo en perigo a moita xente e agravou a angustia dunha poboación que non tiña maneira de informarse nas canles de comunicación do seu propio país. Isto non é incompetencia, isto é malicia, non é incapacidade de xestionar, é manipular. Este feito foi un dos que máis indignou a poboación. Non só que non axudasen, senón que ademais tratasen de engañalos. O señor Sánchez Izquierdo debe ser cesado inmediatamente como responsable directo dunha intoxicación masiva á poboación galega. Pide yo en Marea, pero tamén yo pido o Comité de Intercentros da CRTVG e masivamente a cidadanía. Mentre a xente pensaba como salvar as súas caras, Núñez pensaba como salvar a súa cara. Eles pensaban como salvar as súas casas e Núñez como salvar a súa cara. Mentre a xente axudaba, a TVG manipulaba. Mentre nunha situación de emerxencia nacional, o presidente incorría nun derrotismo lacerante, a cidadanía de Galicia poñíase en pé para decir ben alto e ben claro que cando hai que pelexar pola vida, aquí non se rende ninguén. A noite do Domingo Negro só se rendeu o presidente. A noite en que a manipulación non puido frear o lume que queimou a súa fachada de cartón pedra de bon xestor. Agora ben, a incompetencia e o abandono da Xunta de Galicia non foi só da fin de semana.
veo nas semanas posteriores. Por iso, aínda que tiveron oportunidade de rectificar e facer o que non fixeran antes, perderon oportunidade de facer o que se prolonga hasta hoxe. Vémolo en varias mostras. En primeiro lugar, a soidade dos concellos. A Xunta non dispón dunha sistemática de atención aos concellos afectados. É o reino da improvisación, o desleixo e a falta de ganas. O goberno abandona a bandeira ou abandono rural. Púxose en perigo, ponse en perigo a viabilidade de moitas explotacións gandeiras. Non hai unha aposta efectiva de remedios, para empezar polo suministro de forraxes nos primeiros días para evitar que o gando morra. Non hai información da Xunta aos concellos sobre como facer as labores de restauración e fixación dun xan queimado que non poden esperar meses porque as chuvias están tendo lugar agora. En Carballeda de Avia, os técnicos veterinarios da Xunta tardaron nalgúns casos máis dunha semana en autorizar a retirada de animais calcinados, co retraso que isto supuxo e co riscos de saúde pública que isto entrañou. Non se está facendo en da Xunta un seguimento dos acuíferos afectados, cos perigos que iso pode ter tamén para seguridade pública, e non se activou ningún plan de atención psicolóxica á poboación afectada. O decreto de axudas que anunciaron a bombo e platillo en dous episodios deben ser sometidos a varias críticas. En primeiro lugar, o plazo, desde logo moi breve, para empezar, para inventariar e identificar os danos causados. Un mes absolutamente escaso. Deberían de abrirse oficinas de información e atención en todos os concellos afectados ou polo menos as cabeceiras de comarca, e non facer un simple anuncio propagandista como se fixo onte en Cervantes, que se dixo que se abría unha oficina que solamente se abre por unha semana e solamente ten capacidade para informar pero non a iniciar procedimentos. En relación ás axudas por danos persoais, non é admisible que solamente se consideren coa existencia de intencionalidade. Non é admisible que os danos para a vivenda habitual solamente se podan facer se está ao corrente de todas as obrigas tributarias, porque hai xente que pode non estar por non poder pagar determinadas obrigas tributarias e perdelo todo, como foi o caso de máis de 30 persoas. Crearon vostedes, eso sí, unha excusa que pretendían perfecta. Para restaurar a fachada da súa imaxe calcinada, o señor Feijóo tiña dúas vías: escoller os sólidos materiais de construción da autocrítica e da revisión das súas políticas públicas en materia de prevención e extinción de incendios, de modelo forestal e agrogandeiro e de ordenación territorial, ou ben optar por un modelo de cartón-pedra. O cartón-pedra é máis barato e máis inmediato, e optou polo barato. Os nenos teñen amigos invisibles e o presidente Núñez, nun alarde de imaginación e escapismo, descubre un inimigo exterior común a todos os galegos, que nada ten que ver cos políticas da Xunta, o que el denomina o terrorismo incendiario. Un exercicio de frivolidade que xoga, vou acabando, señor presidente, coa dor de moita xente que necesita comprender o que pasou e unha explicación que dea sentido a tanta destrucción. Utiliza de forma responsable e falsaria un concepto penal e social do que non hai evidencias de ningún tipo, pero non lle importa, porque o importante é reconstruir a súa fachada inmediatamente e xogar cardor das vítimas do terrorismo e das vítimas dos incendios.